María Casares chega a Pobra da man das xornadas en homenaxe a Valle Inclán. A presentación do libro A Única, María Casares, achegou ao público a imaxe da que foi unha das grandes artistas do teatro francés. A biografía A Única, María Casares, arredor dunha das artistas de maior renome do teatro francés, recala na Pobra no marco das xornadas de homenaxe a Valle Inclán. O público tivo a oportunidade de coñecer máis sobre unha das grandes figuras teatrais do século XX. Unha das grandes intérpretes do noso país que tivo que fuxir a Francia durante a ditadura franquista ao ser filla dun dos últimos xefes do goberno da Segunda República chega á Pobra do Caramiñal. Moi merecida, ademais, e moi necesaria para poder aprender un pouco quen é María Victoria Casares Pérez, que naceu na Coruña no ano 1922 e trasladouse coa súa familia a Madrid en 1931, onde comeza a facer pois o seu o teatro, non? Tras o golpe de Estado, como xa un pouco me pisou aí Antonio, pero bueno, ora o teño así preparado. Tras o golpe de Estado, exíliase coa súa nai a París, na cidade da Luz. María Casares converterase nunha das actrices máis admiradas de toda Francia, tanto do teatro como do cine, e ademais foi musa de varios directores que eu despois non sei se vas a falar deso. Para falar de María Casares e do libro, tamén estivo a actriz Berta Ojea, Premio Mestre Mateo 2023 pola serie Rapa. Ademais de compartir profesión e paixón polas artes escénicas, ambas compartiron tempo, pois coñeceronse en París. Así definiu as primeiras experiencias de Casares ao chegar á capital gala e como funcionou de difusora da cultura galega e española. Fixo moi xoven, 10 anos despois de que chegou como refugiada a París, fixo xa as Divinas Palabras, non? Fixo o papel de Marigaila en francés, esa ali foi unha dos seus estreos importantes, non? Deciros tamén que María Casares sempre fixo todo o esforzo posible que podía para difundir a cultura do noso país, non? Eu, antes de conocela, a oír nos discos que tiña José María Flotás, que había traballado con ela e que eran moi amigos, porque ela fixo moitísimas grabacións. Sobre a súa relación persoal con María Casares, a actriz de Rapa recordou ao longo do acto as vivencias que pasaron xuntas en París. Bueno, de aí tamén para este aniversario pensamos que despois de coñecer a Plantagenet, que foi un encontro tamén como con todos, delicioso, fixémonos moi amigas por todo o que tiñamos en común, e de aí queríamos, así como queríamos traer a xente que coñecía a María estivese ali para rendir homenaxe, queríamos tamén, se nos ocorreu, e Carlota impulsou moito, que é unha impulsadora de